Comeza, pois, que cun símil que ten que ver cun iceberg, non? Nós imos nun barco que se chama Planeta Terra, ou que se chama Europa, ou que se chama Galicia, ou Mos, ou España, como queirades, vamos nun barco e vamos directos, estamos navegando nese barco e o que vemos é a punta dun iceberg alá ao fondo, non? Pensamos que o iceberg, que vamos a poder escapar do iceberg para salir inmunes, pero non nos damos conta de que o que non vemos é máis grande que o que se ve, non? E a veces incluso vamos navegando e non queremos ver o que deberíamos ver, ou outras veces nos obligan a ver só o que se ve, só o que é superficial e non o que está latente, non? Entón, no tema da ecoloxía, da economía, da sociedade, do desenvolvemento, incluso da política, a escalas distintas, incluso para o Concello de Mos, o símil do iceberg é ben interesante desde o meu punto de vista, non? Nós utilizámoslo moito, non? Porque a veces, sobre todo na política e na política local, onde tamén teño unha pequena experiencia, pois a veces a outra parte quere facernos ver só aquilo que eles queren que vexamos e non o que realmente hai que ver, non? Que sería o iceberg, a parte superficial e a parte que está baixo agua, que tamén é moi importante, non? Entón, dentro deste símil, tamén teño que pedir disculpas porque teño transparencia feita de outras veces, algunhas están en portugués, outras en castellano, outras en inglés, algunha incluso en galego, creo que nos vamos a entender, non? Entón, creo que, é dicir, por que está o iceberg aí, non? Está o iceberg aí porque nos últimos anos, nos últimos 50 anos, o sistema económico capitalista o que ten provocado é un uso excesivo dos recursos naturais. Estamos usando demasiada terra, estamos usando demasiado mar, estamos usando demasiada capacidade de asimilación de residuos, non? E isto, que hai 30 ou 40 anos, pois só podíamos dicir dicindo que non queríamos eso, agora somos capaces de dicir que non o queremos e ademais somos capaces de cuantificalo a través da pegada ecolóxica, como chamamos aquí, non? É tan evidente que imos cara ao iceberg, non? Que hoxe en día xa temos superado os límites de sustentación da terra, vale? Xa estamos nunha fase onde a nosa capacidade, o noso impacto sobre a terra é superior, o noso uso da terra é superior á cantidade de recursos bioproductivos que temos por persoa, en volume tamén, en volume total, pero tamén por persoa, non? Esta situación é unha situación asimétrica, segundo a vexamos en distintas partes do mundo, non? É evidente que os que máis están contaminando e os que máis impacto teñen no medio ambiente, os que máis usan e destruen son os americanos, os yanquis fundamentalmente, pero os europeos non quedamos atrás, estamos un poquinho máis abaixo, como se ve aquí, non? Pero tamén estamos aí e están os outros países de Europa que non están dentro da Unión Europea e os países de América Latina e, por suposto, Asia, que é o lugar, que é o espazo ecoxeográfico e xeoestratégico que máis crece e que máis vai crecer nas próximas décadas, non? E, ademais, é o que máis potencia ten en términos económicos e tamén en términos poboacionais. E só están por debaixo da media, por debaixo da biocapacidade, porque temos 1,8 hectáreas para cada persona no planeta, temos 1,8 hectáreas, pero non nos damos conta deso, non? Só vemos a punta do iceberg, mentras que os yanquis están alrededor de 7 e os africanos están por debaixo de 1,8, non? Isto debería facernos pensar, a nós nos fai pensar, pero debería facer pensar a moita outra xente, non? Entón, a pregunta que nos formulamos é se esta situación de uso e abuso dos recursos naturais e de deterioro da natureza tamén ocorre no ámbito da agricultura, ou só estamos a falar da industria, dos servizos, dos transportes, da enerxía. Tamén ocorre, tamén, se queremos adaptarnos, se queremos reducir este overshoot, esta disparidade que hai aquí, se queremos reducir, tamén podemos, a pregunta é, podemos facer algo desde a agricultura, desde os sistemas alimenticios? Bueno, pois a resposta é que claramente sí, non? Temos que facer moito, porque o sistema agrario actual condúcenos a unha perda clara e contundente de biodiversidade. Estamos construindo os nosos sistemas agroalimentarios, construense en base a un número demasiado limitado de especies vegetais ou animais, non? Nas vegetais, pois, antes da Revolución Verde había 1.300 variedades de trigo ou 2.000 variedades de arroz que se estaban cultivando, hoxe o número de variedades que se está cultivando é moito menor, non? E moitas delas son variedades híbridas e algunhas delas incluso transxénicas, e isto provoca perda de biodiversidade. A perda de biodiversidade está relacionada coa técnica dos monocultivos,
de cultivarmos unha única especie en un único ecosistema, ir coa utilización do paquete tecnolóxico que se deriva da Revolución Verde, que son variedades de alto rendimento, tanto vegetais como animais, pero son todos os herbicidas e pesticidas e todos os cidas que queramos imaginar, porque a vaca non produce os 8.000 litros de leite, ou o millo non produce os 3.000 kilos hectárea, si sacamos a vaca a pacer, ou si o millo lle botamos esterco e o cuidamos como se coidou sempre, pois ese millo non vai a producir, non? O paquete tecnolóxico require que metamos os pesticidas tamén, non? E entón aí está unha das fontes da perda de biodiversidade e tamén de algúns problemas sanitarios que padecen os ecosistemas, sobre todo as capas freáticas. O louro está contaminado, seguramente está moito máis contaminado por razóns industriais que por razóns agrarias, pero todos coñecemos espazos, cursos de río, onde a agricultura intensiva é a responsable da súa contaminación, non? Ben, esta agricultura é unha agricultura que podemos chamar unha petroagricultura porque está fundamentada no uso dos combustibles fósiles e algúns datos ilustrativos, non? Ese primeiro son os kilómetros que recorren os alimentos que comemos en España. Os alimentos que comemos en España, por exemplo, pois os pensos para os animais, porque as vacas, bueno, agora, desde a crise de 2008, incluso na agricultura galega, na máis intensiva, hai un certo cambio e se está volvendo o paquete tecnolóxico aos modelos de manexo tradicionais, pouco a pouco, non? Pero os alimentos para as vacas comen a través do teléfono. Mándame 3 barcos, mándame 50 toneladas desde Nova Zelanda, desde Brasil, desde Argentina, mándame 2 barcos, descargas na Coruña, e na Coruña por camión vai, recorre 3.000 km. Eu estive hai pouco no Brasil e o vin directamente co complexo da soia, non? A soia desde o interior, desde o Mato Grosso, recorre 3.000, 4.000 km en camión, cargas en barcos que recorre despois 8.000, 9.000, 10.000 km, chega aos portos europeos e desde aí se distribúe. Eses son os 7.000 km que recorre o millo ou a soia que comen as vacas, que produce o leite que despois vamos a tomar pola noite ou mañón pola mañán, ou as vacas ou os cuellos ou os pitos, non? Os pitos que tardan 34 días de media en engordar, en estar no mercado. Entón, non pasaría nada se recorreran 7.900 km ou 8.000 km e isto non tuvese perxuicios para o medio ambiente, ou isto non tuvese perxuicios para as condicións sanitarias de quen come despois eses produtos, ou non tivera perxuicio para as comunidades locais que non poden competir con producións tradicionais fronte á produción industrial masificada que utiliza materias primas baratas pero de baixa calidade, non? E aí están todos os demais, non? Entón, nós fixemos, estes resultados son resultados do noso grupo de investigación, e nós evaluamos o sistema agrario español, o sistema alimenticio español, para calcular os kilómetros que recorrían e as emisións de CO2, non? Fixemos que ocorre cando os megaxullos, é dicir, a enerxía que se require para que unha tonelada recorra 1 km si transportamos en barco, en ferrocarril, en camión ou avión, ou os kilogramos de CO2 que se emiten por cada tonelada que recorre 1 km segundo o medio de transporte. É evidente que non é o mesmo que os alimentos se moveran ou as mercadorías en xeral se moveran por ferrocarril a que se movan por camión ou por barco ou por avión, non? Hai alimentos e hai flores, hai outras producións agrarias que se moven en avión. O mercado de Milán chegan prácticamente todos os días avións ao mercado de Milán, chegan produtos pescados 2-3 días antes que veñen en avións de carga con sistemas de refrigeración. Imaginade o que é eso, non? Desde o punto de vista ambiental, non? Bueno, ese é o sistema que temos, non? E que, desgraciadamente, provoca graves problemas para os produtores e para as produtoras locais. Estamos lo vendo, non? Meus pais non querían que eu fora labrego, eles eran labregos, e os pais dos meus amigos da miña xeración ningún quería que foran labregos, e non me extraña, porque é que a realidade é que a diferencia que hai entre os prezos que pagamos os consumidores e os prezos que cobran os produtores xa hai 40 anos eran exageradamente desfasados e hoxe siguen sendo así. Entón, polo tanto, problemas ambientais e problemas sociais, non? Entón, diante desto, que podemos facer? Bueno, a cuestión é que toda esta situación nos leva a unha insostenibilidade e unha desigualdade. Aquí hai claramente unha situación, este modelo productivo, industrial e agrario non é sostible no tempo, é necesario que se modifique e hai demasiados indicios
e hai poucas accións nese sentido, e ademais, porque claro, se estuviéramos destruindo o medio ambiente de forma acelerada, pero, bueno, todos disfrutamos do mesmo nivel de vida e non hai desigualdades, non morren 40.000 persoas de fame como están morrendo actualmente, a pesar de que producimos tantos alimentos, pois a mellor podríamos aceptalo, non? Porque, bueno, todos estamos disfrutando de igual nivel de vida, pero que a realidade é que desde unha escala mundial, desde unha perspectiva mundial, pois nós, os occidentais, somos uns privilexiados, somos o 18% da poboación mundial, temos problemas serios, pero imaginad os problemas que teñen pois, en África ou en algúns países asiáticos, non digamos en América Latina, non? Entón, insostenibilidade ambiental, pero tamén insostenibilidade social, non? E nos estamos cargando o planeta, como dixemos antes, non? Ben, a cuestión é que diante desta diagnose unha das solucións que nos dan é o carpe diem, non? Disfruta mentras poidas, vale? Disfruta mentras poidas e non hai outra. Nós estamos ben e os demais que se busquen a vida, non? Este é o discurso, non? Este é o capitán do barco que vai directo ao iceberg e pensa que o seu poderío tecnolóxico dese barco que acaba de salir dos asteleiros con os mellores mecanismos de protección, pois non pasa nada, non? Nós temos, vamos a seguir bailando, non? Vamos cara ao iceberg, como na película do Titanic, vamos a seguir bailando no salón dos privilexiados e comendo e bebendo porque a tecnoloxía non o vai a resolver todo, non? Esta é unha das opcións que e é a dominante desde o meu punto de vista, desgraciadamente, non? Sen embargo, bueno, sobre isto hai que debater, non? Hai que reflexionar, temos que pensar que ao mellor hai outras alternativas, non? E temos que traballar por esas alternativas. O discurso da petroagricultura, o discurso da economía dominante, o discurso das sociedades superindustrializadas, oligárquicas, é o discurso de que non hai outra alternativa, non? De que temos que fortalecernos, o que temos, como, non sei, supoño que vos estades ao tanto desto, se estades relacionados co ámbito político, non? Acaba de salir agora un informe de Juncker, de Jean-Claude Juncker, da Comisión Europea, onde se plantexan os cinco escenarios para a Unión Europea, non? E eu li un documento fácil de ler, porque ademais é curto, está en distintos idiomas, está en sueco, que é o idioma que controlo eu, entón, pois, se pode ler, non? Todo o mundo pode ler, non? Non, isto é unha broma tonta que non ten sentido. E sabedes unha cousa, que nos cinco escenarios, o que se plantexa aí, nos cinco escenarios hai un elemento, un denominador común, e é que temos que construir non un muro, pero sí que temos que construir unha organización política e militar, policiaca, para defendernos das nosas fronteiras, non? Isto é realmente, a min méteme medo, porque as diferencias en Europa, na Unión Europea somos medio millón de personas, e hai 150 millóns de personas, que non é moco de pago, 150 millóns de personas que teñen uns ingresos inferiores ao 60% dos ingresos medios da Unión Europea, non? Iso quere dicir que hai 152 millóns de persoas que dentro da Unión Europea, dentro da parte rica, tamén están pasando problemas, non? Pero isto non é un denominador común dese informe, non? Entón, as alternativas se limitan, non? Non hai outra alternativa que avanzarmos nesta imposición xerárquica e da dominación, non? Entón, bueno, non hai que reducir o presente porque hai outras alternativas, non? E hai outras alternativas e temos que comunicarlo a tripulación que vai no barco, temos que comunicarlo a tripulación, non sei se nos vai a dar tempo, non? Do que si non contemplamos outras alternativas, o noso barco vai broucar contra o iceberg, porque imos xirar, pero non vai dar, porque vamos a dar o cumio, pero imos dar co que non se ve, non? E entón, bueno, a mellor non temos que conformar con inmortalizar o feito de que, non? A mellor eu non me resigno a isto, non? E hai moita xente que non se resigna a isto, e creemos que hai outras alternativas diferentes a isto que nos plantean, non? E entón, esta parte, digamos, máis política anterior, non? máis teórica, e agora vamos a ver en que se concreta todo isto, non?
pero eu creo que existen no mundo rural galego esas estreliñas que representan algunhas iniciativas dinamizadoras ecolóxicas e sustentables que existen no rural, non? E o que temos é que loitar porque haxa máis estrelas, porque haxa máis iniciativas dinamizadoras que teñan en conta os límites ambientais e a participación social, non? Entón, nese sentido, eu non me conformo, non reduzo, non debemos reducir as alternativas á única opción que nos están planteando, que é a de tratar de, porque xa é imposible frenar, non? Tratar de xirar. Vamos a intentar reconducir desde o principio, vamos a imaginar que somos capaces de volver ao asteleiro e pois vamos a construir un barco máis seguro e que non é necesario que corra tanto, pero que sexa máis seguro, non? E é posible que nos quedamos a tempo, aínda que hai indicios de que o tempo estáse esgotando, non? Entón, que características son as que teñen estas iniciativas? Que son iniciativas locais. Son iniciativas que non impactan moito na economía global. Son iniciativas que se fundamentan na participación social, nas relacións de proximidade, na cooperación entre produtores e na relación entre consumidores e produtores. Vale? Estamos falando da agricultura. Por lo tanto, relación de proximidade, cooperación entre produtores e relación de produtores e consumidores é algo que non existe no modelo de Alcampo, nin no modelo dos grandes almacén, nin no modelo dos grandes supermercados, non? Nin no modelo da produción baixo plástico de elegido, non? Non é eso, é outra cousa. E ademais, para garantir un certo equilibrio, resolución dos problemas ambientais, estas iniciativas tratan de minimizar o uso de insumos externos. É dicir, van a tratar de deixar de comprar fora da explotación algúns dos recursos que necesitan para producir. Van a tratar de producirlos internamente. E isto non é inventarse nada, porque está inventado desde que existe a agricultura. A agricultura existiu durante miles de anos, desde 10.000 anos, sen necesidade de comprar insumos industriais. Con rendimentos baixos, ou non tan baixos, pero quizáis non, está demostrado, máis estables, non? Os rendimentos eran máis estables, e a capacidade para superar algúns dos problemas aos que se enfrentan os sistemas agrarios eran maiores, non? Ademais, temos que non debemos esperar que a tecnoloxía e os mercados que xeraron os problemas sexan os mesmos que nos xeneren as alternativas. As novas alternativas para os sistemas alimentarios teñen que partir da consolidación, da posta en marcha e da consolidación de novos mercados para novos produtos. Eses novos mercados teñen que ver co consumo das familias. Das 15.000, 17.000 personas que hai en Mos, pois cantas familias se alimentan dos produtos locais e cuantas non, e que posibilidades temos de construir ese novo mercado para esas familias, e se isto é positivo desde o punto de vista ambiental e social ou non o é. Pero tamén as institucións, non? Eu teño o dato despois aí, non me acordo agora de memoria, pero teño os datos do número de rapaces que hai en Mos facendo educación primaria, ensino primario, infantil, primario e secundario, e non son poucos, e ao mellor uns colexios non o poden organizar, pero outros colexios sí, porque teñen cociña. Bueno, habría que estudialo, pero ese mercado tamén o podemos crear, non? Crear un mercado de produtos locais para alimentar, ao mellor non todo o ano, pero progresivamente, non? Etcétera, non? As asociacións de consumidores, os restaurantes, por que non vamos a suministrar aos restaurantes locais os produtos que se producen localmente, non? E isto non é nada novo, como ben sabedes, de acordo? Senón que hai moitas experiencias, como eu vos vou a presentar a continuación. Entón, todo isto, que eu chamolle, en algunhas partes chamolle o rural urbano, non? Porque é que Mos, eu acabo de baixar agora desde Puxeiros, aquí a Mos, non? Estamos en Mos, capital, por eso este o Paz aquí onde vivíamos marqueses, non? Ou condes, non sei como se chamaban, non sei que. Marqueses, cantas fincas non hai de monte, non? Fincas de cultivo, que me estou fixando xa no medio de noite, pero me fixei que había algunha roturada e esas fincas tuveron que producir durante décadas un montón de millo e un montón de cereal, e coxe están abandonadas, e é unha boa terra, porque algunha estaba labrada, recén labrada, e miras que é unha terra, é moi boa terra, non? Por lo tanto, temos os recursos neste contexto que é un contexto rural-urbano, non? Porque pasas ali baixas de Puxeiros e pasas ali o Copo Ibérica, todo aquel conxunto de industrias, estades rodeados de industrias por moitos lados, pero ao mesmo tempo se quer ser un concello rural, moi rural, non? Moi rural. En todas as parroquias, por lo tanto, non é un mundo urbano, non é un mundo rural, é urbano. Entón,
esas iniciativas teñen que ser, son as que eu vou presentar fundamentas na cooperación e na axuda mutua. Algo que parece do século pasado, pero que hoxe tamén é operativo. No coñecemento tradicional, o uso do coñecemento tradicional. Isto non quere dicir que se rexeiten os adiantos tecnolóxicos, vale? Pois é mellor roturar con un tractor que con un sacho, vale? Porque hai que cuidar o lombo e a saúde, vale? Non rexeitamos, non se debe rexeitar os adiantos tecnolóxicos, pero no coñecemento tradicional pois, hai moitas técnicas que non dependen dos recursos naturais non renováveis do petróleo e que son útiles. Nos recursos propios existentes, nas variedades locais, vexetais e nas razas autóctonas que as hai, a produción ecolóxica, por suposto, que aproveita a riqueza medioambiental, a venda local, outros sistemas de certificación e a sustentabilidade. Cales son estas iniciativas? Agora vou facer un pequeno repaso así, e isto é o último que vos vou contar, despois falamos se queredes. A cooperativa Monte Cavalar. Monte Cavalar, pois, eu cando as primeiras veces que falei de Monte Cavalar, ocultaba isto que aparece aquí destes datos e dicía, a ver, que pensades vos, en que país está unha iniciativa que foi capaz de pôr en marcha unha explotación comunitaria da terra, onde as decisións sobre que plantar e como aproveitar a terra se toman nunha asamblea, e os propietarios puxeron a terra ali e agora deixaron de ser propietarios, siguen sendo propietarios, pero non son eles que deciden, e son 700 propietarios, en Finlandia, en Estados Unidos, na estrada, isto foi na estrada. É na estrada, está funcionando na estrada, aquí a poucos kilómetros, unha cooperativa de explotación comunitaria da terra onde aproveitan os recursos que estaban abandonados, deste caso monte privado que estaba abandonado, unhas leiras eran leiras moi estreitas e moi longas, que era imposible de traballar individualmente, e hoxe pois están manexando alrededor de 700 hectáreas, e producen, que producen? Bueno, pois producen, entre outras cousas, producen salchichón e chourizo, vale? Tiñan un acordo, fixeron I+D+I co Centro Tecnolóxico da Carne, e teñen pura raza galega, que esta que se ve aquí, teñen porco celta, teñen cachenas, producen carne, e venden, e, bueno, a cousa vai andando, non? Aí tendes a súa página web por se alguén está interesado. E Monte Cavalar é unha experiencia que visita moita xente, porque aquí as receitas, a mellor contadas, non entran, pero se vas ali e preguntas e ves como funciona e como non funciona, e vas aprendendo, non? Entón, Monte Cavalar é unha. Esta é outra, unha cooperativa de explotación comunitaria de porco celta no Incio, na provincia de Lugo, non? Unha iniciativa tamén interesante que leva como sobre 10 anos funcionando, donde se mesturou propiedade privada individual e propiedade privada colectiva. Bueno, pois, claro, isto non impacta, a súa carne non chega ao Mercadona, vale? Non chega ao Mercadona, pero que tampouco queren que chegue ao Mercadona, eles venden directamente, vale? Foi difícil empezar, foi costoso empezar, ao principio non daban vendido, tuveron que facer festas para que a xente fora ali, coñecer o produto, e hoxe son capaces de colocar o seu produto, non? E son recursos, están aproveitando unhas zonas que están abandonadas, esas zonas deixaron de arder, está producindo unhas rendas que quedan ali no pobo, en Santa María de Gó, e, polo tanto, beneficios, ¿no? Como beneficios produce esta iniciativa que está localizada no oriente ourensán, un conxunto de gandeiros, de pequenos gandeiros que comercializan conjuntamente a súa carne, produción ecolóxica. Entre eles hai varias comunidades de montes, nós coñecemos a comunidade de montes da Cova, de Pova de Tribes, que ten un ramaño de vianesas e, bueno, pois aproveitan os recursos locais, utilizando vacas que estaban en perigo de extinción, certificado en ecolóxico, e non son millonarios, pero viven no pobo, viven en Cova, e viven no ríos, e viven en moitas zonas do que produce a terra. Claro, esta xente leva 15 anos traballando, non? E foi moi duro empezar, pero é unha mostra de que é posible, a veces te equivocas e a veces os negocios fracasan, pero é posible por cousas en marcha, non? Tamén, como en outras zonas onde se puxo en marcha o aproveitamento do PRG, da pura raza galega, e aí nomeo Friol, a comunidade de montes de Friol de Carballo, no concello de Friol, en Lugo, é unha comunidade de montes que, se estades interesados en saber como se pode aproveitar multifuncionalmente o monte, e aquí, pois, en Torroso hai monte, prácticamente todas as comunidades hai monte comunal, non? Esta xente é xente nova, pois, nestes momentos teñen PRG,
teñen porco celta, teñen explotación de porco celta, teñen cogumelos certificados en ecolóxico, bueno, teñen esas tres cousas, teñen algo máis que agora non me acordo. E a propia comunidade, que estos son recursos, bueno, e producen madeira, claro, e producen madeira. Recursos que permanecen ali, non? Os aproveitamentos apícolas, non? En ecolóxico, que é outra alternativa ben interesante para o rural, o noso rural abandonado, pois os aproveitamentos apícolas aquí, nomeo este de Abella-Lupa, que está en ecolóxico e está cerca de aquí, está no Covelo, non? Bueno, os aproveitamentos micolóxicos comunitarios son moi interesantes e hai varias comunidades de montes que o están a facer, vale? Tamén é outro aproveitamento, son novos mercados, novos produtos e algúns certificados, como dixen antes, o das negradas que non nomei e o de Carballo, en Leiro. Ou iniciativas turísticas tamén comunitarias, non? Onde aquí hai unha comunidade de montes que é a única comunidade de montes que ten un albergue de turismo rural na zona no concello de Lalín, na parroquia de Zobra, nuns albergues que están abandonados dunha mina de wolframio, non? Ou aproveitamento do coñecemento tradicional, neste caso a comunidade de Montes de Paraños, no concello do Covelo, que puxo en marcha a ruta do Xabriña e que reconstruiu un lagar de cera, onde se producían as velas antigamente, e está reconstruído, pois ali vai xente, a xente vai ali, a xente vai ao bar, come no restaurante, eso está vivo, non? Está vivo a través dos recursos locais, da participación, novos produtos, non? E por suposto que quizáis o mellor é o que máis vos interesa, ou que eu deducín que máis vos interesa, no tema da horticultura, non? Cantas iniciativas non coñecemos de horticultura aquí na contorna, non? Eu aí poño dúas nada máis. Unha é Cesta Fresca en Salvaterra e outra é Nutrenvío. Nutrenvío é unha sociedade cooperativa galega, é unha sociedade cooperativa que ten pouco tempo de existencia e que xuntou, é como Biocop, pero de hortalizas, non? Xuntou, son 4 produtores que están en 4 concellos diferentes, eran pequenos, non podían vender por separado porque non daban, e hoxe en día, pois, teñen un sistema de venda, eu non sei ata onde chegan, pero polo menos 50 km chegan, non? E reparten a través dun sistema en frío con caixas de... Eso é Nutrenvío, non? Que o buscades facilmente. Esta xente se uniu, cooperou, está producindo produtos de alta calidade. E se demostra con isto tamén que producir en ecolóxico e comer ecolóxico non é caro. É caro se o vas comprar o Corte Inglés. Vale? Pero non é caro se o produces ti, por suposto, pero tamén se buscas vías alternativas, non? En Nutrenvío ou Cesta Fresca son exemplos ben interesantes, non? Eu coñezos desde o punto de vista profesional e coñezos tamén como consumidor. Nos, na miña casa, somos consumidores de Nutrenvío, non? E estamos contentos, non? Estamos moi contentos ca calidade dos produtos, non? E tamén poño aquí este exemplo porque me pareceu ben interesante, non? O toxo, non? O toxo, fixemos isto é innovación, o toxo, hoxe odiamos o toxo, non? Casi tanto como os eucaliptos, non? Vemos toxo e digo, joder, pois mira aquí, o meu amigo Ramón Lourido foi capaz, leva 20 anos ou casi 30 anos convertendo o toxo en sustrato e en abono, non? Entón, fixemos a innovación, non? Como é posible que o toxo que é unha leguminosa que se utilizou durante toda a vida en todas as casas, non? Aquí en Mos tamén, os montes estaban pelados, a xente de Guizán e de Mos pelexaban polo toxo, non? Iban a roubar o toxo os de Guizán, iban a roubar o toxo os de Mos e os de Mos salían con forquillas a por eles porque era un valor fundamental, non? Hoxe apareceron os abonos, o 15-15-15 este, o Nitramón e todo iso, e isto desapareceu. Bueno, pois ten unha iniciativa que está aquí en Crecente, e que vos recomendo tamén coñecer como é posible definir novos produtos para novos mercados aproveitando recursos locais, non? Esa máquina que hai arriba a diseñou el mesmo, Ramón é un innovador, e esta máquina corta, trocea, absorbe, carga, o sea, autocarga e bascula. E non para, non? A máquina, o sea, non para, a máquina para, claro, pero eso permanece no monte un mes, 2 meses, 3 meses, apilado, e cando baixa de volume, despois ven un camión
o carga e o leva á planta, ali en Rebordechán, e ali produce, non? Eu creo que debe descoñecer, non? Despois, no ámbito do consumo ecolóxico, o que encontramos hoxe en día en Galicia son, en Galicia, en España e no mundo, son cooperativas de consumo ecolóxico e consumo responsable de alimentos. Árbore en Vigo, por exemplo, é un exemplo, non? Pero non é o único. Fundamentanse neses valores que todos coñecemos, que non vou nomear, e hai distintas fórmulas que tampouco vou nomear, pero aquí teño algunhas, non? Estas son algunhas das galegas. Zoca Miñoca, que está funcionando moi ben, a Xoaniña, Árbore, Semente en Ourense. Algunhas son cooperativas, outras son asociacións de consumidores, outras son consumidores e produtores, e a nivel de España existe unha multiplicidade delas. En Barcelona, en Cataluña están moi desenvolvidas, en Andalucía nos levan moito adianto, incluso en Madrid, non? Ben sei que isto é un 0,00 non sei cuánto por cento do consumo alimenticio, pero nos está mostrando un camiño que podemos recorrer, e podemos recorrer en Mos e podemos recorrer en Galicia, non? Porque temos os recursos e temos a capacidade para producir, non? E entón aquí simplemente xa estou terminando o tema do sector público, non? Dicir, pode o sector público contribuir a modificar os modelos alimentarios e, por tanto, a reducir esa brecha da que falaba antes entre a apropiación da natureza e recursos dispoñíveis? Pois, por suposto que pode, non? Porque aquí están os datos. Por exemplo, nos comedores escolares, en Galicia, estamos por enriba de 70.000 alumnos que comen todos os días nos colexios de Galicia. Imaginade o que suporía se eses 70.000 alumnos, que digo 70.000 alumnos, que o 10%, que 7.000 alumnos, que empezáramos en 7.000 alumnos, non? Que todos os días van comer produtos que non veñen de non se sabe onde, senón que veñen das proximidades. Dinamizaríase a economía local, que o que se busca, a economía rural. Non, os povos din que están abandonados. Bueno, pois vamos a darlle vida. Como lle damos vida? Dándolle subvencións? Pois o mellor non, porque as subvencións se terminan. Vamos a darlle mercados, vamos a crear novos mercados, non? Xevos en Mos, no ano 2015, datos sacados esta mañán da páxina do IGE, do Instituto Galego de Estadística, había 500 en educación infantil, 911 en educación primaria e 502 na ESO, non? Que suman algo así como casi 2.000 alumnos, que son moitos alumnos, seguramente algúns colexios non teñen infraestructuras, non poderían, pero quen sabe se poderíamos, ao mellor comezar, podría alguna AMPA comezar, non? Ese é o camiño que teníamos que recorrer, porque xa están recorrendo outros, e aquí teño dous exemplos. Unha escola de educación infantil da Coruña, que é a Caracola, que está facendo un traballo moi importante, unha porcentaxe cada vez maior dos alimentos que comen os nenos de ali veñen da proximidade. É unha única escola, pero nos está mostrando que é posible, vale? Que é o que estamos buscando. Ou o que está pasando en Ames, que xa desde hai un tempo, non? E onde, a través da aposta municipal, pois con moitos problemas, con moitas limitacións, pero hai unha rede municipal de comedores escolares onde tamén existen criterios de proximidade, non? E, por suposto, eu xa vin por aí que colgastes, que fostes a Bergondo, non? Non meto aquí de Bergondo, pero outro elemento desa nova agricultura, dese novo modelo, son os novos mercados locais para produtos de proximidade. Algúns organizados, estes que aparecen aquí, todos organizados polos concellos, non? Este de aquí, o Mercado dos Tilos, é organizado polo Concello de Teo, un mercado nas aforas de Santiago ben interesante, con uns criterios específicos, con un regulamento, bueno, habría que estudialo. O mercado de reserva da biosfera, que é en Allariz, que ten tamén unha zona bastante importante, e despois o mercado ecolóxico das Travesas, onde os de Nuto Envío e creo que os de Cesta Fresca tamén van aí. Non ten unha periodicidade, non é permanente, pero de vez en cuando no mercado das Travesas en Vigo é posible comprar produtos ecolóxicos, algúns certificados e outros sin certificar, non? Ou o que está pasando na Coruña, non? Na cidade da Coruña, mercado de produtos ecolóxicos proximidade, varias iniciativas, e incluso na praza de Abastos que hai no centro, que se chama de San Antón, me parece, vale? Por lo tanto, hai iniciativas a nivel municipal que están pulando pola posta en marcha de novos ámbitos para o intercambio. E, finalmente, poño isto aquí porque, aínda que non exista aínda unha norma que permita o rexistro sanitario artesanal e a produción artesanal, sí que hai un decreto, que é o 125/2014, que permite a venda directa sin estar dado de alta na Seguridade Social, vale? E isto é unha eiva que, ás veces, para comezar,
a veces para comezar un negocio, para comezar unha produción, non? Para decir, vamos a tirar para aquí, bueno, pois, hoxe en día, desde o 2014, desde o 20 de outubro de 2014, está vixente ese decreto e iso é posible desenvolverlo, non? Entón, que experiencias coñecemos, coñecedes por onde comenzar, que podemos facer, que elementos críticos existen, problemas, e que iniciativas poden ser de interese. Bueno, pois esas son as que habría que encher aquí, para encher aquí no sur da provincia de Pontevedra, aquí neste concello de Mos, tan grande e tan fermoso, pois moitas iniciativas para que se máis estrelas desas de 5 puntas ou de 6, ou das puntas que queirades, non? E esta transparencia simplemente apoño para amosar que non se construe o mundo que desexamos da noite para mañá, senón que hai unha transición, estamos avanzando cara ali, e avanzamos con participación, avanzamos con iniciativas innovadoras, avanzamos con novos mercados, con novos produtos e co compromiso individual e colectivo, non? E nada máis, isto é o que quería contarvos, e se foi de vos interese, pois perfecto. E agora podemos discutir o que querades. Todas estas iniciativas que hai que ter moita voluntariedade e ter moita conciencia, porque hai moitos prejuicios e moitas dificultades por parte da administración, sobre todo, as dificultades veñen todas por parte da administración a hora de implementar todo este tipo de... E hai que ser valiente e no momento dado pasar da administración, facerlo a espalda da administración, todas as moitas iniciativas deste tipo, e despois vencer as reticencias. Por ainda hai pouco tuve que sustituir ao meu pai na comunidade de Montes para ir a unha asamblea, e siguen coa tema, porque son o rollo do eucalipto, o do pino, e siguen coa tema. Cando hai estudios xa, eu creo que non sei en que comunidade de Montes foi, non sei se foi non me acordo, era pola zona de Vigo, nas zonas de Vigo. Fixeran un estudio de plantación de pino, plantación de eucalipto e plantación de carballo, castiñeiro e tal, un bosque sustentable, bosque galego e tal. Claro, a plantación de pino e tal, aos 6 ou 7 anos, pois xa empezamos a ingresar cartos. A de eucalipto aos 10 anos empezamos a ingresar cartos. A outra era unha inversión que había que facer e despois os cartos viñan máis tarde. Pero claro, era moito máis sustentable, porque tiñase setas, tiñase pastoreo, creación de empleo estable, porque non só era para a hora de talar e despois o resto do ano xa estaba, non era só para desbrozar e despois o resto do ano xa estaba, senón que era sempre moi conseguido e empleo estable. Hai uns tabús inmensos a hora de hacer todas esas reticencias e tal, non? Por iso digo que as iniciativas teñen que vencer moitos prejuicios, incluso da xente, dos veciños. Lle vas a vender unha cesta de tomates e tal, e sabías que lle botarías que tomates, pero desgraciado, se estás comprando en el Mercadona, estás comprando en el Eroski, cheos de agroquímicos e cheos de todo, a miña tela aí enfrente da casa que podes visitar cando queiras, estás desconfiando. E existe moito dese tipo de mentalidade e tal, non? Iso digo que hai que ser valiente e disposta a iso, non? Disposta a vencer todo ese tipo de medos e prejuicios que se asisten, non? E despois, claro, pues aquí, bueno, hai membros de xente que están no grupo de Gañamos, que actúan políticamente no Concello, e que presionar moito o Concello para isto, porque aquí en Mos, se está visto que das institucións non hai ningún tipo, ni siquiera de iniciativa a cara a levar a cabo, cara a facer nada. 0%. Defenden a creación de áreas comerciais, negocios, as empresas, e defenden todo eso. Defenden o grande consumo, as grandes empresas, os centros comerciais e os empresarios, pero todo este tipo os pequenos productores de produtos ecolóxicos, te exigen máis que un produto de mierda, unha ensalada desa iceberg que venden no Mercadona ou que venden no Eroski ou no Garis.
E tú vas pola tua chima ecolóxica e tens que, como queras ter o certificado ecolóxico, te exigen un montón. E por iso que son moitas cosas nas que hai que tratar de ver e hai que ser valente, ¿no? Eu queria preguntarche, para conseguir sementes que non sean híbridas ni transgénicas, onde se pode conseguir iso? Ou pitos, por exemplo, que non estén tampouco alterados a... Hai maneira de conseguir iso, a ver, a biodose? Bueno, eu me quedo co tema, non sei se valentía, pero compromiso, polo menos, non? Compromiso que falta moito, non? E moitas das iniciativas que eu acabo agora de coñecer, nos organizamos así, nos organizamos, como diría, a nos gustanos aprender da xente que fai ben, non? E a xente que fai ben moitas veces son personas anónimas, que non teñen estudos universitarios, e gustanos aprender delas e traelas, levalas aos sitios para que falen, non? En vez de escoitarme a min que poda aburrir, pois que escoitar a estas personas, non? Eu acabo de descubrir, bueno, cada certo tempo descubres algunhas iniciativas, non? E casi sempre o que encontras detrás desas iniciativas é un compromiso bestial, non? E unhas certas doses de valentía, non? Inicialmente, non? Por exemplo, seguro que moitos coñecedes o que son as galeguesas, non? As galeguesas son unhas hamburguesas galegas, non? Vamos a chamar así. Teñen un restaurante, incluso abriu un restaurante en Vigo. Hai un restaurante en Vigo, non? Bueno, pois ela está pondo así como unha cara de dicindo, Que tela. bueno, vale, perfecto, non? Pero fíxate que si ese proxecto é un proxecto de un compromiso absoluto de casi 25 anos de un paisano que cando tiña 20 anos decidiu apostar polo rural, non? Apostar en contra da administración, en contra dos pais, en contra dos veciños, en contra, non? E hoxe pois ten un rabaño de 300 cabezas en liberdade, non estabuladas, controladas, vale? E en vez de vender a carne de forma anónima para que acabase no Mercadona, pois foron capaces de porlle un valor engadido, non? E eles teñen unha receita, eles teñen unha sala de especie incluso, non? Vale, bueno, isto sei que para un vegetariano pois non é unha gran idea, pero aí hai moito compromiso, non? Ou hai outra iniciativa que está situada no Concello de Manzaneda, tamén unha persona que empezou con 20 anos e decían, como vas ir po campo? Non vas a encontrar muller, decíanlle, non vas a encontrar muller que te queira, vas a estar solteiro toda a vida, ninguén vai querer ir pa Manzaneda, pa a montaña, non? Entón, bueno, pois, hoxe, esa é unha iniciativa ben interesante, que eu non coñezo moito aínda, porque ainda non estiven ali, pero vou estar en breve, non? Aí teñen unha explotación diversa, non? De unha parella con 2 fillos e que foron capaces de crear 2 postos de traballo, sabes? E iso foi empezar de nada e hoxe producen carne, producen queixo, porque o leite que tiñan a actitude, tiñan a Suiza, non? Esta Holstein, e o leite, cando empezaron a baixar os prezos, eles se buscaron a vida, entón montaron unha queixería. Bueno, producen castaña, porque teñen un souto de castañas, como están na zona da Ribeira Sacra, porque a Ribeira Sacra chega pola Ribeira do Bidei e chega a Manzaneda, pois tamén producen viño, non? Entón, hai unha explotación diversa. E esa xente tamén foi compromiso, valentía e saber facer as cousas, non? Bueno, e como eses hai moitos outros casos. O das sementes hai unha rede, aí está a Rede Galega de Sementes. A Rede Galega de Sementes reúnese habitualmente en Redondela, non? Onde montan a feira en Redondela. O intercambio de sementes, que atendeu sei, é gratuito, non? Pero se buscas unha semente en particular, de alguna especie en particular, hai que ver onde hai. Eu non che podría dicir, non? Despois, en Lourizán conserva moita semente tradicional, non? E Mabegondo tamén. O que non sei cales son os mecanismos para facerte con elas, non? Pero sí que hai
E despois hai experiencias, non? Por exemplo, co trigo galego, hai cousas que se están facendo con trigo galego, non? Por unha especie. E hai xente que planta tomates e só planta tomates que levan... Bueno, o tomate galego, o tomate non é galego, non? Vale? Porque o tomate chegou de América, pero bueno, hai tomates, hai variedades de tomate que a mellor se levanse cultivando aquí 200 ou 300 anos, hai xente que as ten, non? Bueno, hai que buscalas, non? Pero sí que existen. Perdón por la introducción, pero hay novos, en todo tipo de mercados ecológicos que hai, feiras e todo ese tipo de cosas. Eu leio que incluso no Porriño se celebrou unha hora pasado, e se suelen celebrar sobre todo na primavera, que cando veñen, cando empezan a plantación das zonas de tomate, cemento e toda... Si, agora está a piques de facerse a redondela. Todo ese tipo de cosas. En Moaña tamén encontraron un rollo de intercambio de sementes, na de Redondela, en Moaña, en Cangas, aquí no Porriño. Entón, con toda esa xente que vai por ali, para ese tipo de sementes sempre é moi sinxelo contactar con ele. E despois os tomates, bueno, polo menos polo que sei, non sei se na legislación ou é un criterio científico, non? Ten que, dun tomate calquera, podes seguir apartando a semente, pero despois da octava cosecha é cando podes dicir que ese produto está limpio e tal e que é ecolóxico, que podes considerar facendo cultivo tradicional, sin pesticida ni nada, que realmente é ecolóxico a semente, está adaptada ao terreno e tal e cual. Bueno, para ter ese certificado, efectivamente, para ter un certificado que antes dixeches tamén que o ecolóxico, que ten aquí, che pide un montón de cousas, non? Bueno, claro, deberíanlle, eu creo que todos os controles son vos, deberíanlle pedir moitos máis controles aos que non son ecolóxicos, o sea, porque aquí a presunción de inocencia funciona casi ao revés, non? E botarlle, bueno, en definitiva, entón, ti para ter un certificado ecolóxico necesitas que a semente tamén estea certificada, non? Pero para o autoconsumo, por exemplo, non? Supoño que aquí moitos facemos, eu fago tamén, eu teño unha pequena horta, facemos ali na casa, unha horta para a casa, e digamos que se o manexo que faz é ecolóxico, e é posible facer manexo ecolóxico, absolutamente posible, pois aínda que a semente, aínda que compres o plantón, non? Vale, non podes certificar, pero non buscas certificarlo, non? Sí, para o consumo propio, tal, eu tamén na casa tamén teño gardo semente, hai un par de variedades que gardo a semente do ano para outro, e aínda que non se me dá moi ben o rollo dos semilleros, porque os semilleros teñen que ter unhas condicións a veces estar e por despistar, o traballo, bueno, tal como vivimos hoxe en día a sociedade. Estamos sempre correndo dun lado para outro e tal, e non temos paraxe, porque sempre estamos acelerados, por moitas veces despisto e tal, e joder, vai semillero para caralho e tal, non me sale para arriba, ou me despisto e tal, non? Pero bueno, neste tipo de chimes compras tomates ali, plantóns que son tal. E despois, a hora de incluso para vender, tampouco é necesario ter unha licencia ou ter unha... No, aquí... Este ano, bueno, os pais tiñan unha plantación de kiwis e... Pois é límites, aquí non están todos os produtos, pero estes son os límites, digamos. Para facelo legalmente, aí están os kiwis tamén, non? Podes vender hasta 13.000 kilos. E eu estuve intentando venderlos e tal, o que pasa é que, bueno, para moi pouco, era unha auténtica... Era unha tema de xicollín ao final. E falei aos vecinos, vecinos, amigos, a lo de Dios, e non saí do eu te anotaré. Aquí non. Si, eu queria preguntar polo mesmo, aproveitando, porque, bueno, ao lado da urbanización hai ali un campo ali con venta directa, e unha compañera me preguntaba, porque tamén ten ali onde está no piso aluguer, en riba da urbanización, ou ali abaixo, e a cousa é sobre ata que punto se pode anunciar, que non está escrito así na lei, si que menciona algo, e o tema de transporte. Hai un registro, deste que registrar. Non é así... Pero co registro sí que se pode vender, sí, claro. Registrado e recoñecendo... Claro, e tens que levar uns libros e tens que para un certo control, non? Vale, porque aí están os límites. Os límites parecen, pero bueno, non podes vivir con isto nada máis, non? Seguramente.
Sí, eu pregunto máis que nada como, na práctica como é, porque eu si me lín o regulamento, si que hai que registrarse, pero logo, pues, a venta podes facer directa para pequenas cantidades como unha axuda económica e como que se promociona unha labor e aparte o ser desde a organización que se este mirando o campo, que está ali, que está funcionando, pues aparte é unha pequena batalla que se está librando, non? O punto ideolóxico e tal. Entón eu unha práctica para promover yo a esta rapaza que me preguntaba vale, ten que registralo, vender pode vender porque os máximos son bastante altos, estamos falando dun campo de apenas uns metros cuadrados e logo mirei que había algo que entendi sobre o transporte, ahora sí que se pode... Bueno, esta é unha guía, non o controlo en exceso, necesitas unha guía, pero a guía xa emite a... non sei se é a extensión agraria ou alguna... necesitas unha guía, claro, pero tú, dentro deses límites, a verdade é que non sei como vai, non te podo decir, pero o decreto é fácil de entender, si esa rapaza, si está falando que é unha iniciativa individual. Claro, para ter un extra para consumir ela e coa idea de vender ou a ilusión de propiedade de decir, pues mira, si produzo demais, podo vender, e como hai un campo ahora dice, mira, do lado sí que está vendendo, pon venta directa, o lado, bueno, está a 50 metros, non? E entón, supoño que podes facer o mesmo, unha vez que te registres. Sí, claro. E logo... O transporte non sei como vai, pero sí que é posible porque está facendo moitísima xente, non? Claro, aproveitaba, sei que é difícil porque tocaches moitos temas e moi interesantes, e entón, claro, un tamén tengo de deber de informarse, aproveitaba a pregunta, porque tamén teño outro compañeiro que entón recolle froitos e os vende e os transporta, entón, ata que punto pode atopar un espazo legal para vender iso, por exemplo, cando vende a restaurantes ou así e tal. É que estos marxes realmente están normalmente controlados, pois, por tema de impostos e tal, son marxes moi difíciles, pero bueno, eu preguntaba por si a ver si podía resolver unha pequena dúbida desas. De todos modos, decir que me gustou moito todas as propostas que fixe aquí porque son un punto de ilusión e de esperanza que... Bueno, fixe unha reflexión así un pouco xeral, non? É necesario, moi necesario. Creo que isto leva bastante tempo abandonado e estas iniciativas son... Deberían de ser a norma, non? Sí, claro. E, pois, esas fincas que diste que cerca da tua casa están abandonadas, pois, debía haber algún mecanismo, porque a mellor esa rapaza, creo que está falando unha rapaza, en algúns concellos existe unha especie de banco de terras municipal, non? Vale, de tal forma que iso permita un intercambio de... É simplemente unha información, non? Existe o Bantegal, non? O Banco de Terras a nivel de Galicia, e tú entras aí, non sei se hai parcelas de mos ou non as hai, non? Pero, en xeral, ten unha dotación moi pequena, aí son poucas as parcelas. Entón, aquí, desde o Concello, tamén se poderían facer cousas, non? Para buscar... O sea, terras tú non vas a perder, porque, claro, isto hai un tema moi delicado, pero o Concello debería ser capaz de decirle aos paisanos, mira, si queres, esas parcelas que son rústicas, que son aptas para o cultivo, podemos facer unha listaxe desas parcelas e vamos a ofrecelas, porque pode haber outros veciños que as necesiten, non? Facer unha especie de intermediación, non? Que mellor, pois, con 1000 metros, pois, che resulta difícil chegar a un umbral mínimo, pero se pudeses hacer a 2000 ou a 3000 ou a 4000 ou, que sei, ampliar a base territorial, non? Porque moitas veces o problema é a base territorial, é o acceso á terra. Chocas con restriccións, con problemas estruturais, non? Con reticencias por parte dos paisanos, con medos, bueno, sabemos a valoración que lle damos aquí á terra, non? Que parece que queremos levar para outro mundo con nós, non? Mellor vela de monte antes de... E hoxe hai mecanismos, hai mecanismos que permiten que tú sigues sendo propietario da terra, tú podes acceder á terra cando queiras, pero asinamos un contrato e eu planto hortalizas ali, non? Ou semente un cereal, vale? E xa está, non? E che dou unha renta incluso, non? Pago che a contribución, non? Pago che o IBI, non? Pago che o IBI, facemos un contrato para que non sea informal, facemos un contrato, eu pago che o IBI e douche 10% da colleita, ou que sei, ou un monetario, non? Pero tamén estás arreglando las fincas, eh? Claro. Es que... Claro. Aí os concellos poderían facer moito, non? Metendo unha taxa, un imposto ao abandono, non? Non só obligando a limpar, que obligan a limpar cando hai unha denuncia, non? Por tema dos incendios, pero unha taxa... E iso movilizaría as terras, non? Porque ti, mellor des un propietario, deixas estar aí. Total, non? Pensade que estáse pensando agora en algúns concellos en meter un imposto ás vivendas abandonadas. Es que todo se arregla a base de impuestos.
Claro, en vez de impostos, Algunas cosas Esto sí. es más colaboración. Es vergonzoso. de verdad. Desde Seguimos en la rueda. Todo vai nisso ahora. Na recaudación, No, pero non ten por que ter fins recadatorios, Sí. porque tú podes poner en marcha un imposto que simplemente sexa un sinal, emites un sinal non para recaudar o diñeiro, senón para que coloques esa terra ou esas propiedades no mercado. Porque se as colocas no mercado os precios van baixar, non? Y ese Precios das dinero solveres. después dónde iría, por ejemplo. ¿Se revertiría a los propietarios o se queda el concello con él? Porque no recaudatorio es muy relativo, ¿no? Habría que establecerlo na ordenanza, non? El tema de las certificaciones también es tema recaudatorio. A ver, es que a día de hoy no hay un paso que dé uno que no esté ahí el concello o el político o el poder o lo que sea, fue acá, para apropiarse de todo. Es que vale la pena incluso llegar a acuerdos personales y punto, pelota, que te den. Sí. Eu nese aspecto estou moito contigo, da administración sempre que poida prescindir ordenando a mí. E o concello que se debe facer, eu penso que con vontade, o concello, porque sobre todo no ámbito rural, aquelas iniciativas que parten das institucións teñen certa credibilidade, non? E se está ben gestionado, e se está ben tal, e que mira, hai unha serie de xente nova que quere apostar por isto, están aquí, fanlle falta terra, non sei que, bum, e todas esas iniciativas eu penso que con boa vontade si se levarían a cabo. Sí. Porque inclusive ahora xa as terras agora xa non están en mans moitas veces das xeracións, hai xente nova que o medio que non nas pode atender porque os traballos non lle permiten, pero que sí que teñen as fincas dos pais abandonadas, que están dispostos ás colaboracións dese tipo e tal, non? Eu creo que esa é unha boa iniciativa a incluir na acción da política local, que xa existe o Bantegal, repito, o Banco de Terras de Galicia, pero que está demasiado afastado de nós, e os concellos poderían facer algo máis. Muitísimas cousas. Incluso agora hai pouco no pliego da privatización do servizo de recollida de lixo prima a cantidad de basura que recolle. O sea, a empresa que recolle lixo cobra por cantidad de basura que le dan. E ao mesmo tempo, no pliego, pon que está obligada a dar cursillos de reciclaxe ou, cando menos, poñer carteles. E agora, nun pliego dese estilo, como alguén entende que unha empresa que cobra por tonelada de residuos lle vai enseñar a xente a reciclar. E va de hora. Que raro, parece raro eso. Sí, no, está, no. No, creo. Sí, no pliego. Porque o Concello de Mos e todos os concellos de Galicia que están en Sogama pagan según o volume das toneladas, o sea, son as toneladas que lle pesen aquí irán, non será por riño, irán, non, a descargar. Entón, o incentivo é a que reducir, claro. Pero aquí a da gestión ambiental dese estilo resiste, o sea, solo é traer un maestro compostero, dar unha charla nunha asociación de veciños, entras en 4 composteiros e fora, non? E xa está. Non hai nada máis, non? E despois se ten visto iniciativas, non sei se en Nogueira de Ramuín ou non sei en que pobo era, que era recollida porta a porta, non sei se eran 60 ou 70 veciños, se facían composteiros, despois ese compostase se aproveitaba para as leiras e tal e cual, pero eran 60 ou 70 veciños. Dixeron, non sei se foron 150 toneladas de basura que deixaron de tirar. E pues, non hai esa vontade, ainda que estés impresionando, ainda que presente emocións, e se unha calor aí dentro disto, que comerán todos do mesmo prato. Todo isto da agricultura ecolóxica, hasta que punto é factible vendo a nivel mundial, non? Como empresas como Monsanto, non? Que agora absorbeu Bayer e tal, e ves que cada vez a avispa asiática, a couza da pataca, que cada vez hai máis trapallada, e parece que
que o fan a adrede, non para que teñas que comprar produtos químicos. Eso conlevaría a... porque despois está outra, non? As semillas estas, as sementes modificadas xenéticamente, que son máis fortes cas de toda a vida. Entón, que se plantas as de toda a vida, os propios bichos que crean as outras, que son resistentes ás túas, morren. Eso, eu vexo que é un tema complicado, non tes terras, tes que conseguir as terras, tes que facer burocracia de papeleo, non sei que, tes sementes. Isto pode ser viable a ecolóxico, porque despois teño escoitado moitas veces que os produtos ecolóxicos que se venden nas superficies, nas grandes superficies, nos supermercados, son ecolóxicos, entre comillas, porque sempre levan algo de químico. Non é como aquí, non, en Galicia, o sulfato. Non lle botamos máis sulfato porque é moi caro, se non lle botamos tal... Por si acaso, lle botamos por si acaso tal. Pois os ecolóxicos, que son ecolóxicos entre comillas, entón non nos estamos enganando un pouco isto hacia onde vai. Bueno, é interesante o que estás comentando. Eu creo que temos que confiar en que os produtos ecolóxicos que están certificados como ecolóxicos foron sometidos aos controis que están estipulados, non? E, por lo tanto, eu non creo, sinceramente, o sea, eu confío nese control público. En España é casi sempre público, en algunhas comunidades autónomas empeza a ser privado, entón eu confío en que ese control público é eficaz e, por lo tanto, se están producindo eses produtos ecolóxicos utilizando os criterios que están estipulados, non? Agora ben, hoxe en día, digamos que hai dous tipos de agricultura ecolóxica tamén, non? Xa non hai un só, hai dous tipos de agricultura ecolóxica. Unha agricultura ecolóxica industrial, porque esas empresas que ti acabas de nomear agora, Bayer, a Monsanto, Syngenta, etcétera, xa teñen unhas liñas de produtos ecolóxicos, elas van por diante e... Van patentando para eles, como se... Sí, bueno, teñen sulfatos, teñen produtos fitosanitarios ecolóxicos, non? Entón, eses produtos fitosanitarios ecolóxicos están recoñecidos como produtos inocuos para o medio ambiente e para os seres humanos, non? E para as plantas, de acordo? Entón, esa agricultura industrial, esa agricultura ecolóxica industrial, o que fai é cambia a dependencia, sigue sendo dependiente de compañías multinacionais, das mesmas compañías multinacionais, pero en vez de ser da liña vermella, é da liña verde desas compañías, non? E, ademais, ese modelo agrario de agricultura ecolóxica industrial é un modelo agrario que produce, sobre todo, para o mercado mundial, non? Produce sobre todo para o mercado mundial. De feito, a produción ecolóxica en España, o principal destino que ten é a exportación, é Europa, vale? É Europa. Entón, e o problema que teñen os produtos ecolóxicos, algúns produtos ecolóxicos que hai nesas grandes superficies, desde o meu punto de vista, non é que non teñan controis, é que no mes de xaneiro hai tomates, non? E outras hortalizas que veñen que recorren miles de kilómetros, non? Entón, producir en ecolóxico para o mercado mundial é un negocio, hai xente que gaña diñeiro, pero estaríamos incurrindo en algunhas das seivas que ten o modelo agrario que estamos criticando, non? Que tanto criticamos, porque cando recorre miles de kilómetros e viaxa en camión, ou viaxan en barco, ou viaxan en avión, eu que sei, pois hai emisións de CO2, non? Porque o que sí é verdade é que os produtos ecolóxicos podes emitir moitas unidades de CO2, moitas toneladas de CO2 ou kilogramos, que por iso non deixa de ser ecolóxico, non? Vale. Ademais desa agricultura ecolóxica certificada, hai outra agricultura ecolóxica certificada que o que busca son os mercados locais, que produce de forma estacional e que produce para os mercados locais. Esas dúas experiencias que eu puxen aquí de hortalizas, que as dúas están certificadas, producen para o mercado local. Os produtos de noutro envío non recorren miles de kilómetros e van a un mercado central e desde ali outros miles de kilómetros, non? De acordo? Producen para familias, producen para restaurantes, producen para
persoas da localidade e producen estacionalmente. Nutrenbio e moitos outros nutrenbios que hai en Galicia e en España e no mundo, pois adaptan as súas producións ás condicións climáticas locais e, polo tanto, non teñen leituga ou tomate ou outras hortalizas no mes neste mes. Non lle corresponde. Vale? Bueno, pois haberás, non? Pero que claro, a carteira, esta xente é xente moi intelixente, xente moi preparada, e eles teñen eles producen todo o ano, pero producen todo o ano, pero producen hortalizas que o mellor descoñecemos a maior parte dos que eu descoñecía, polo menos, non? Que moitos descoñecemos, e producen hortalizas todo o ano, pero hai hortalizas de inverno, hai cultivos de inverno que eles fan, e cultivos de outono. Entón, esa outra agricultura ecolóxica é unha agricultura distinta, non? Seguramente non, isto está estudado. Comprar produtos nesas grandes superficies, produtos ecolóxicos nesas grandes superficies, é un pouco máis caro, ou bastante máis caro, do que é comprar eses mesmos produtos neses outros circuitos, non? Entón, os produtos ecolóxicos, como os outros produtos, como todos os produtos, depende de onde compres, non? Incluso as patacas convencionais, depende de onde as compras. Podes comprar patacas convencionais, se as compras directamente ao produtor, tes un prezo. Bueno, polo tanto, eso. E depois a outra cuestión que apuntas que tamén é moi interesante e é que efectivamente hoxe hai problemas de contaminación e hai problemas de, digamos, as grandes compañías multinacionais, o seu modelo de crecemento económico e industrial leva aparellada, está acompañado de algo que se chaman os organismos xenéticamente modificados, onde se establecen dereitos de propiedade privada, non? E a pesar de que a propaganda e a publicidade e o marketing din que axudan a conservar a biodiversidade, o que estamos observando é que realmente non conservan a biodiversidade, non? Porque, por exemplo, falando da soia e do glifosato de Monsanto, a soia é resistente ao glifosato, non? Pero as plantas que poden estar alrededor da soia non son resistentes, e, polo tanto, mata todo que non sea o glifosato, non? Eso por unha parte. Por outra parte, as resistencias, eso tamén se está estudando, algunhas das enfermidades que están aparecendo últimamente nos seres humanos, algúns dos problemas sanitarios que estamos tendo, como é, algunhas persoas comezan desgraciadamente a mostrar algunhas resistencias ao uso de determinados antibióticos, non? Bueno, pois por aí hai algúns estudos que están indicando que algunhas desas resistencias poden estar relacionadas con o noso sistema alimenticio, non? O que é verdade é que, e iso está ben estudado, é que hoxe as principais enfermidades que nos matan son enfermidades non contagiosas, e que teñen que ver co noso sistema alimentario, co que comemos, non? Por lo tanto, comer calidade é caro. Comer calidade é caro, non? Non cando temos acceso nós directamente aos recursos, pero nunha gran cidade, pois, e nunha situación coas taxas de desemprego que temos, verdade, comer ben, e hai un informe que é moi bo, que vos recomendo, que se chama, eu sempre fago así, non? Que se chama Dame Veneno, non? Dame Veneno, que o editou, é moi fácil de acceder na rede, que editou Veterinarios Sen Fronteiras, Soberanía Alimentaria e Veterinarios Sen Fronteiras. Dame Veneno, ese informe demoledor, con unha información moi relevante. E entón, incluso fixeron uns estudos onde se observa como as enfermedades, determinado tipo de enfermedades impactan en función do tipo de renta, non? E entón son as clases sociais con peor nivel de renta os que sofren máis enfermedades vinculadas, enfermedades como a diabetes, enfermedades cardiovasculares e incluso algúns tipos de cancro, non? Bueno, eu non quero xerar alarma, ni moito menos, non? Porque eu son economista, vale? Pero eu estou me referindo ao estudo de Dame Veneno, de Veterinarios Sen Fronteiras, onde ten uns datos que aún falle pensar, non? Entón, bueno, eu creo que é posible alimentarnos mellor, e esa alimentación mellor non está vinculada precisamente cos modelos máis industrializados, non? Que comentabas ti antes. Eu creo que os orientados non hai moito, que, bueno, reputados científicos decían que xa as primeiras causas de cáncer
que empezaron a deixar de ser o tabaco e a contaminación e está empezando a ser a alimentación. Sí, eso... O sea, non é... Es posible de todos los conservantes, aditivos, colorantes. Son auténticos venenos. Es que, ¿qué porcentaje de alimento puro comes ahí? Sí. O esa incidencia que hai según as rentas das persoas, nas clases sociais. Claro. Nos antes, os da aldea, os que nos consideramos pobrinos, os que tiñamos unha renta baixa, en realidad éramos que máis ano comíamos. Pero ahora non, ahora nos esos produtos os vendemos porque nos pagan ben e son a nosa renta, son parte dos nosos ingresos e despois compramos o barato que hai ali, comemos as hamburguesas, comemos a carne de pito desengordada en 34 días, que iso levando todos, penso xa levan antibióticos e tal e cual, e comemos moito peor, e son as clases pudientes as que máis, incluso aparecen xa tamén estes tipo de superalimentos, como a quinoa, semilla de chía e tal e cual, que se están nos sitios, nas zonas de orixe, nas zonas de tal, xa se están dedicando plantacións a iso, que as compran as multinacionais, os habitantes dali das cercanías non poden acceder a elas porque non teñen acceso a ese alimento que era tradicional para eles, que era necesario, e nos aquí ahora dicimos, ai, mira, semillas de chía que teñen antioxidantes e tal e cual, non? E despois vas e compras salsa de tomate que ten saborizantes, conservantes, glutamato de sodio, de todo tipo de veneno e tal, non? O tipo de sociedade no que vivimos e... Tens alguna pregunta máis? Se non, cortamos este. Pregunten, se non, se Primeiro, cortamos. boas noites, agradecer que vostede veña aquí ao noso concello. Quería para vostede dúas preguntas moi simples. A primeira, que primeiros pasos podería nos recomendar a xuventude de Mos para ir empezando a poder no futuro cultivar ecolóxicamente? Diría tú, si quieres, que contestas os asuntos. A segunda é que futuros impactos podría ter no mundo rural galego, do noso país galego, a reformas controversistas da PAC de 2013, que fai que se tiene subvencións a xente que vive no rural e que esta teña que volver parciales porque non pode manterse no inverno, en cambio concede as subvencións que son onde se ser un 70% do presuposto da Unión Europea, neste caso, e as concedan aos chamados agricultores de sofás, como os campos de golf, os aeroportos ou o sector empresarial que está arrasando no sector terciario o mundo rural galego. Es economista? Non, son estudante. ¿Estudante de qué? Bachillerato. Bueno, pues a mí vas a dar un poco de economista. No, es broma. Bueno, estás bien informado, ¿eh? Para ser un estudiante de bachillerato estás... Foi a minha profesora de geografía que é amiga de vostede. Ah, sí. Tenéis o tempo. Pois, a ver, dos futuros, eu creo que esta última cuestión que planteas te contestas ti mesmo, non? E é que o que está ocorrendo na nosa contorna é unha perda significativa de forza de traballo na agricultura, de emprego na agricultura, de explotacións agrarias na agricultura, de vida no medio rural, e isto ocorre, fixaivos que España se incorpora á Unión Europea, á Comunidade Económica Europea no ano 82, non? No ano 82 o sector leiteiro galego, ofrecía máis traballo que todo o sector industrial. O sector do leite, no momento de entrar na Unión Europea, ofrecía máis traballo que todo o sector industrial. Bueno, daqueles 400.000 traballos que había, agora pois podemos estar, falo de memoria, pero en 30.000 ou 20 e tantos mil, non? Entón, é dicir que esa profunda transformación foi consecuencia das políticas agrarias impulsadas desde a Unión Europea, ca complicidade do goberno español e dos gobernos autonómicos, non? Todos podemos recordar que naquel momento, o máis curioso de todos, e isto debe facernos pensar, é que naquel momento a agricultura galega era unha agricultura moi diversa. Nas aldeas, na miña aldea, onde sigo vivindo, a xente tiña unha vaca, unhas galiñas, 2 porcos, uns cuellos, unhas ovellas,
unhas cabras, plantaba cereal, plantaba hortalizas, tiña zona de pasto, iba a leña, buscaba o toxo, non estaba especializada, era unha agricultura multifuncional, multifuncional. Entón petaron na súa porta, na porta e dixeron, tens que deixar eso a un lado e decidete que queres, galiñas, porcos, ovellas, uvas ou cereal. E aposta por... Naquel momento, en Europa, en algúns países europeos, como en Holanda e en Alemanha, xa se estaba pondo en cuestión ese modelo agrario que nos impuxeron a nós 30 ou 40 anos máis tarde. Agora, a Unión Europea fala de multifuncionalidade. Agora defende esa multifuncionalidade, pero que nós, naquel momento, xa non nos vamos a remontar, fixemos, non nos vamos a remontar o que pasou aquí nos anos 30, do século pasado. Pero poderíamos, porque nos anos 30, despois da Guerra Civil, despois do golpe de Estado e da instauración dunha dictadura con todas as letras, que deixou miles de personas nas cunetas, que do que falamos moitas veces, pero que tamén propiciou o rachamento e a eliminación de un modelo productivo que non tiña de haber persistido hubiera transformado o noso mundo rural. E iso está ben estudiado polos historiadores. O que pasou nos anos 30, o que estou informado deso, moitos estamos informados, o que pasou nos anos 30 foi que a partir dos anos 30, non nos anos 30, a partir dos anos 30, fundamentalmente aquí en Galicia, a partir do 40, do 41, é que chegan os enxeñeiros e os tecnócratas franquistas, comezan a implantar un novo modelo productivo no noso monte, expulsando a xente do monte, expulsando miles de cabezas. Estou seguro que tamén en Mos, tamén en Guizán, tamén en Tameira, tamén en Mos, había miles de cabezas de gando no monte, e que coa instauración do aproveitamento forestal masivo de piñeiro, e sobre todo de piñeiro, e tamén de eucalipto, rompeu con ese equilibrio, entón, pero ainda así persistiu, e na década dos 70 e na década dos 80 ainda había unha agricultura multifuncional aquí, de acordo? Entón, que teria sido de Galicia e do rural galego se o dos anos 40 e o dos anos 80 non houbera pasado, non? Teríamos un mundo rural absolutamente diferente, porque hoxe seríamos un paradigma de aproveitamento multifuncional, como poden ser algunhas partes de Francia ou algunhas partes de Dinamarca incluso, non? E incluso en Alemanha, non? Aquí nós temos un medio rural moi diverso, pero absolutamente abandonado e moi atomizado, non? As casitas de verano. Por lo tanto, eu creo que te respondes a ti mesmo, non? E sobre a primeira cuestión, me chama a atención que ti que és un estudante de bacharelato, me chama a atención positivamente, non? Que preguntes que consellos lle daría eu aos xóvenes de Mos para traballar o campo, non? Se hai xóvenes de Mos que queren traballar o campo, pois me encantaría poder salir de aquí e poder marcar unha pequena reunión específica con outra xente, porque me encantaría participar desa dinámica con outros, non? Entón, volvo ao principio que dicía o compañero que está sentado ao teu lado, que se os xóvenes e non tan xóvenes para traballar o campo ou para montar unha empresa de servizos, para buscarse a vida, para avanzar, o que se necesita é compromiso, non? Con creer no que faz, non? Un estudante para avanzar o que ten que ter é compromiso e creer no que fai. E entón, pois, alguén que queira traballar o campo, o mesmo, non? Seguramente é máis fácil ser estudante que ser labrego en labrega, pero con compromiso abriránse as portas, non? E a xente nova como a ti, pois tedes todas as portas abertas. Ti aínda, eu e algúns que estamos aquí xa temos algunhas portas que están cerradas para sempre, non? Pero ti tes todas as portas abertas, non? E, polo tanto, a xente moza, eu digo sempre aos meus alumnos, aos meus fillos tamén, pero sobre todo tamén aos meus alumnos, non? De que non se poñan límites, non? Que cando lle dice un alumno, bueno, tens que ler este texto,
el texto y digo, joder, pero está en inglés, digo, pero, tío, ¿qué me vas a decir? Tú con 18 anos, os alumnos que eu teño teñen todos 18 anos, con 18 anos me vas a decir que non podes ler este texto porque está en inglés, non? Pero, non, que a veces nos autolimitamos. Estou pondo este exemplo para que, como unha mostra de que moitas veces nos autolimitamos, non? E cando un ten 16, 17 ou 18 anos, os límites son poucos, non? Os establecen os mellores adultos, mas moitas veces os adultos se equivocan ou nos equivocamos, non? Pero, bueno, unha persona como a ti xa es adulta, totalmente adulta, e, polo tanto, xa sabes o que queres e non te estableces límites, non? Entón, se hai xente moza en Mos, oxalá que existira moita xente moza en Mos que quixera traballar no campo e vivir no medio rural, non? Sería bo. Campo hai, Campo hai, si, pense de... Bueno, damos por rematada entonces. Hora y media. Bueno, gracias a vos por invitarme y por día.